Ola xente, aquí estamos nunha nova emisión deste voso programa, esperando que pasarades unha boa semana. E que hoxe sexamos aínda máis xente a ollar o tema de hoxe, porque aquí, que o sepades, non temos números clausos. Números clausos. Olles, que quere decir eso? Ah, que hai cabida para todos, dime, estes guionistas, en fin. E que non se reserva o direito de admisión, vale. Vale, xa está desavisados. Ben, pois hoxe imos a convertir este cofre en cru que temos aquí, nun cofre como este, parecido ao que trouxo o tataravó ou a tataravoa de Cuba, por decirlo de alguna maneira. Ollade, por exemplo, o desgaste das vetas, das vetas blandas sobre as duras, os restos de barniz que quedan de maus xa decapadas, os efectos da carcoma, en fin, vamos a deixarnos de cháchara e imos aló. Imos ver que materiais nos fan falta para facer a tarefa doxe. Primeiro, un cofre en cru. Un anaco de cadea. Unha cadea calqueira. Tinta auga cor nogueira. Importantísimo que sea tinta auga. Tapaporos nitro. Un verniz cor nogueira setinao. Un pouquiño de verniz mate. Farános falta tamén uns trapos ou panos. E unhas lixas, unha de 120, outra de 280, podemos usar tamén unha lixa fina, de gran fino, e lanilla de aceiro de 3 ceros. Tamén nos vai a facer falta unha barreta de 7 ou 8 cm de ancho. Un pouquiño de diluyente de nitros para a tapaporos, e para os vernices, augarras ou diluyente sintético. E, por último, cravos variados, de varios grosos. E agora vamos a ver que ferramentas necesitamos. Vamos lá. Estas son as ferramentas que imos a necesitar. Un martelo, unhas tenaces, un aparafusador, un pincel, unhas louvas e cepillos metálicos. Vamos a necesitar un máis estreito e outro un pouquinho máis ancho. Está todo. Mans á obra. O primeiro que temos que facer é sacarlle as ferraxes para que ao tinguilas non se nos manchen e se nos estropeen. Entón, collemos o aparafusador. Bueno, unha vez que sacamos as ferraxes, o que vamos a facer é eliminar posibles manchas que haxa na madeira, en suciedade, pasándolle a lixa de 120. Solo pasala, Facemos o mesmo que a tapa, procurando, eso sí, lixar sempre que nos sexa posible ao longo da veta de madeira. Unha vez listo, limpiámolo de polvo,
e ca axuda dun pano procedemos ao tinguido. Estes tintes base agua permítenos rectificar moito, temos o tempo, moito máis tempo de rectificación, moito máis facilidade para estendelo que, por exemplo, os tintes base hidroalcohólica. E con un pano vámoslo estendendo, eso sí, ao longo da veta. Non vos preocupedes se vos queda un pouquinho máis amontonado nun lugar que en outro, porque como que vamos a facer é un embellecemento, un abellamento, pois tamén nos axuda a darlle ese toque de vello, de antigo. Se vos resultara o cor un pouquinho oscuro, podelo rebaixar con agua. Agora imos dar a parte de dentro. E despois deixaremos secar 24 horas. Os tintes a auga son de evaporación moito máis lenta e de secado moito máis lento. Entonces, aquí no interior podemos nos axudar un pouquinho para metelo nas esquinas co pincel. Moi ben, agora sí, a cuestión de deixalo un día para outro, 24 horas máis ou menos, para que a auga seque correctamente. Cando deades o tinte, é preferible que o botedes na muñequilla ou estendades na muñequilla. E se usades o pincel, ten en conta que o tinte dado con pincel queda moito máis negro. Hai que estiralo máis veces, darlle moitas máis veces o pincel para que nos quede igual de tón. Iso xa vades vendo conforme vades dando. Ben, agora, mientras seca, o que vamos é a preparar un artiluxo para imitar a carcoma no queixón. Ca barreta que falamos antes de 7 ou 8 cm, vamos, e cos cravos variados, vamos a facer un peine co cual faremos as picaduras da carcoma. Para axudarme e que me queden todos os cravos á mesma altura, fixen isto, cravei nunha chapa dous barrotes e agora sería cuestión de cravar os clavos hasta que cheguen á tabla, facendo deso que, facendo, digamos, que unha medida para que nos queden máis ou menos todos igual de salientes. Aquí o variado, o importante, é que sean os cravos de varios grosos, para que nos fagan as carcomas de varios xeitos. Tamén o podedes despois a ollo igualalas tamén. Vamos a meterlle varios, aleatoriamente. Bueno, aquí teríamos, pois, un reparto aleatorio dos cravos, co que agora nos permitiría golpexando con eles simular as marcas da carcoma. Además, varios tipos de carcoma, a carcoma máis grande e a carcoma máis pequena. De aí o diámetro ou usar cravos de varios grosores. Ben, isto queda un pouquinho a vosso criterio, según que irades ver máis ou menos
marcas de carcoma y ahora tenemos que ir a otro paso. Para eso vamos a usar a cadea. O paso es que las cosas, los muebles, los cofres en este caso, con uso y con tiempo, pues van levando golpes, se van quedando marcas. Y nos vamos a imitar esas marcas, pues usando esta cadea. Volvémosla en un pano por si acaso la cadena pudiera manchar a madera, no por otra cosa. Vamos a encintar un poquito para que no se solte todo pano. Atizamos, golpeamos. Sobre todo, es muy importante que golpees en las esquinas, porque es donde se marcan los objetos con el paso del tiempo. Y también, tal como hablábamos en el tema de los cravos, pues queda un poquito a vuestro criterio. Bueno, ahora esperamos 24 horas o secado para aplicar la primera mau de tapaporos. Enseguida volvemos. Bien, vamos ahora, ya está seco o tinte, y procederemos a darle la primera mau de tapaporos. Bien, para eso vamos a diluirlo como un 15%, porque normalmente suele ir muy, muy espeso. Botamos sobre un 15% de disolvente. En este caso, como tenemos poca cantidad de no bote, pues ya llega. Más o menos es un 15% de disolvente. Es suficiente para que nos quede no punto de aplicación. Y nada, aplicamos. Como a siempre, siguiendo a veta de madera. O tapaporos, como su nombre indica, es para tapar yo por la madera. Para que no nos chupe tanto material después. Es de secado rápido, o sea que normalmente una laca de este tipo en menos de una hora ya está seca para seguir trabajando con él. Eso sí, aplicadio siempre con buena renovación de aire, porque si no, igual vos colocades. Bueno, pues ahora sería dejar secar aproximadamente una hora, como mínimo, y pasamos al siguiente punto, que sería darle a primera mau de barniz. Preguntaré, después yo estoy oyendo, oh, he olvidado si la tapa, he olvidado si la tapa. No, la tapa ya la tengo aquí, pero con una mau de tapaporos dada y seca, para pasar al siguiente proceso, que sería, o como vos digo, aplicar una mau de barniz incoloro. Lo primero que tenemos que hacer es cambiar de brocha o limpiarla, porque el barniz es sintético y el tapaporos es nitro, son distintas resinas. Entonces aquí, con un disolvente nitro, limpiamos los restos de laca que pueden quedar en el pincel. Y para eso tenemos que restregarlo, o mejor es un cartón. Sabedes cómo está quedando, o disolvente se están turbiando, porque están quedando restos, todos que estaban no pincel, están quedando no disolvente. Bien, cuando apreciemos que las cerdas estén limpias, podemos usarlo. Si para evitar los embrollos, pues usades distintos pinceles.
Bien. Vamos a abrir o barriz e aquí pasa un pouquiño como o tapaporos. Diluímolo un pouquiño porque suelen ser un pouquiño densos, sobre todo para dar unha primeira man. Pois en este caso con agua rasa ou un diluyente sintético porque o barniz que estamos a usar é sintético. Este, o proceso do traballo de hoxe é un pouquiño alongado no tempo, porque necesitamos horas de secado. É moi fácil, pero é un pouquinho alongado no tempo. Ben, xa tapaba, como andamos, Luís, como andamos? Diluye e lo tapa. Pois pasa un pouquinho como no caso sempre que barnicemos madeira. Aplicámolo ao longo do veteado, sin lixar o tapaporos, non fai falta lixar a primeira man de tapaporos, porque o que pretendemos é crear unha capa de verniz que simule ao final as capas de que van levando os cofres, os que van pasando os anos, pois agora rebarnízase, dase unha mão por riba, en fin, iso que nos pretendemos imitar. Entonces damos ya por arriba e non necesitamos lixar a primeira man de tapaporos, que tampouco pasa nada, en caso de que queirades lixar, usade sempre lixa de 280, en este caso, ou de gran 280, me refiro. Ou se usades unha esponxa lixa, que sea de gran fino. Ben, este barniz deixaríamolo, pois, al menos 12 horas de secado. O mellor é deixalo como 24, pero mínimo 12. E nós, mientras pasan esas 12 horas, pois vamos a ver o consello da semana. Que vos parece? Aquí vos espero. Ben, o consello da semana vai de pinceis. Moitas veces teredes atopado con que limpiades un pincel despois de usar, limpiádelo con agua ras ou con disolvente de limpieza, según sea o producto que usastes antes, e deixádelo, despois de frotálo, e pasado un tempo queredelo usar, e atopádelo que está, pois, como un penedo. Se está como un penedo, está como este, isto xa non ten recuperación, pero se está un pouquinho así, como este, que parece que están as cerdas un pouquinho pegotonadas, iso ten unha fácil solución, é volvelo a meter no disolvente do de producto que usastes anteriormente, é dicir, se a última vez que usastes un esmalte sintético, pois usades agua ras ou un disolvente sintético. Se usastes un nitro, pois usades un disolvente nitro, e se usastes un poliuretano, tedes que usar acetona, ou un disolvente de limpieza. Deixadlo como media hora, ao cabo de media hora teredes xa reblandecidas as cerdas, frotadlo contra unha tabla limpia, frotadlo unha e outra vez, e cando vexades que están soltas as cerdas, lavadela con agua quente e abundante xabón. Mellor ainda se é lavabaixelas. Veredes como a vida dos vosos pinceis dura, dura, dura e dura. Hasta logo. Pois ben, xa estamos aquí 24 horas despois co barniz totalmente seco. O barniz é mate, entón seca tamén un pouquinho antes, non fa falta seguramente tanto tempo. Agora o que vamos a facer é cos cepillos, empezando sobre todo co estreito, socavar a veta, é dicir, facer que as vetas máis duras queden máis altas e as vetas máis blandas, as máis ricas en celulosa, máis desgastadas queden máis profundas, como pasa a madeira co tempo. Entón empezamos co máis estreito porque o máis ancho colle demasiado campo e fainos moita resistencia para facer o traballo. Entón empezamos co máis estreito e sempre en dirección da veta vamos
socavando, o que decía, a vetas máis blandas, que suelen ser tamén as de cor un pouquinho máis claro, e que son máis ricas en celulosa, pois vanse eliminando, vanse socavando con estes cepillos, mientras a veta máis dura, que é máis resistente, queda máis alta. Sabedes que vai sacando restos de verniz e tamén chega a capa de tinte. E iso é o que nos pretendemos. Ora, unha vez que temos iniciado, profundizamos no proceso usando o cepillo ancho que logra un proceso máis definido. Muy ben, agora vamos limpiar o banco porque vamos a proceder a darlle unha man de verniz cornogueira. Conven que eliminemos o pó. E con lixa de 280 vamos a pasear un pouquinho por riba para eliminar un pouquinho a pincha e a fibra da madeira que levantamos agora no cepillado. Unha cousa moi superficial. Por adentro non é necesario, porque non se vai a ver, entón non é necesario que fagamos todo este proceso. Simplemente con darlle o tapaporos e un armado de verniz final, pois é suficiente. E como no proceso anterior, tanto do tapaporos como do verniz mate, convén diluílo un pouquiño para que sea máis fácil de aplicación e nos penetre mellor nos intersticios da madeira. Isto xa está. Ora, co pincel convenientemente limpio, procedemos a aplicálo sempre no sentido das vetas. Se non vos entrar a penetrar ben, é que necesita máis disolvente, máis agua ras ou disolvente sintético. Vamos a intentar estiralo ben. Xa vedes que está collendo unha cor distinta según a veta da madeira, según a parte blanda con respecto á parte máis dura, e se remarcan as marcas da carcoma, que disimulamos que a carcoma, recordade, lembrade, cos cravos, e tamén as machacaduras, as mazaduras que lle fixamos que a cadea.
Pues muy bien. Ahora toca el proceso de esperar que seque. ¿No? E como nos somos mágicos, pues ya tenemos seco. Aquí tenemos la tapa, que se le pegó aquí un papel. Y aquí o queixón. Así sería como quedaría una vez seco o verniz. Bien, ¿cuál es el siguiente proceso? El siguiente proceso es bruñir un poquito este verniz para proceder a darle un amao de verniz mate, porque queremos que quede o menor brillo posible, para que aparente más bello todavía. Eso facémoslo con la anilla de aceiro de 3 ceros. Lembrade, no vale a la anilla que se usan para fregar o similares. Tienen que ser una anilla fina. Sobamos y ven para que a la anilla adaptase muy bien, mejor que allí se entran nos valles creados na madera o cepillo. Mientras que alixa, pues no da penetrado de igual modo. Si a veces como así, en este xeito vai mateando e eliminando resto de barniz. Nas beiras quedaranos, como vedes, un poquinho máis brillante. No es necesario incidir, porque lo que nos queremos crear es el aspecto de que ten capas de barniz sobre otras capas de barniz. O sea que en las beiras vámoslo a dejar sin eliminar totalmente. O que si nos es conveniente es sobalo para que nos remarque un poquito más también las vetas. Que nos saque un poquito dos tinguidos das mans anteriores. Y eso, si no nos damos conseguido o acabado no noso criterio que a la anilla de acero, pues podemos pasar a continuación una lisa de 280. ¿No? Es decir, ahora con un poquito de lisa de 280, paseámoslo por arriba. Esto va a nos hacer una decoloración que nos va a ayudar a acabar ese objetivo a bello, bello. Bueno, esto estaría. Pasadlos. Y no estás conforme con el grado de coloración, podrías usar pues una lisa más gorda, por ejemplo una de 150. Ves eso, esto va un poquito ya en función do efecto, do acabado que vos desexedes de acabar. Como ya tenemos diluido el verniz de la primera mano, pues aplicar. Repito, esto es de dejar secar. Y una vez que esté seco, si nos queda todavía algo rugoso, pues podemos repetir a mano. Pasamos una lisinha de 280 y repetimos a mano. Bien. Ahora dejaremos secar, pero con el poder que nos fue conferido, nos sotemos seco. Y así sería como quedaría una vez seco.
fixadevos, as marcas de da cadea, da carcoma, dos cravos, os restos de verniz. E o aspecto bello. Ora, que nos queda? Pois poñerlle as ferraxes e montalo outra vez. As ferraxes, en este caso, son doradas, porque eran as que traía o cofre, e quedarían ben tamén oxidadas. Pero isto é unha cousa un pouquinho delicada, porque, por exemplo, rapaces non o fagades. E a xente que o ira facer para enfurruxir o latón, o ferro rapidamente, sería sumersilo nun pouquinho de agua forte, pero iso temos que usar louvas, unhas gafas de protección para protexernos por se acaso salpica algo, e sumersilo uns minutos, sacalo e deixalo secar. Enseguida se volverá, pois tamén, bello con respecto conforme o resto do arcón. Pero, como digo, isto é unha cousa que é un pouquinho máis peligrosa, máis perigosa, porque hai que tomar as súas medidas. Entón, eu hoxe aquí non o vamos a facer. Outra cousa tamén sería conseguilos ou acadalos por unhas limitación, que os hai tamén. Bueno, vamos a montar o noso cofre, vamos a montar as bisagras, como xa temos feito previamente os buracos, porque xa estuvo montado, pois resulta máis cómodo. Pois ben, amigos, así é como queda o traballo de hoxe. A que parece bello, pero bello, bello. E útil, mira, para guardar papéis ou ferramentas. Mira que útil queda, que útil queda, que útil queda, que útil é, e que ben queda todo aí guardado. Agora vamos meter a cadea. Pois ben, isto creo que xa chegou ao final. Ata a semana que ven. No, no se notó, ¿verdad?